You didn't think it was going to be that easy, did you? You know, for a second there, yeah, I kinda did. As historias e esta non ia ser distintas. Gracias por confiar nesta primeira concentración moteira que organizan en Secuo o Concello de Lalín e o Centro Comercial de Ocio Pontiñas Jalein. Espero que xa un pouco mellor nestas terras de Deza que hai moita afición ao motor. En todo caso, querido xerente do centro... Sí, pero podía haber seguido, salir arriba de... que non nos cartos para o cocido. É o responsable de que eses manxares que tiñedes encima das mesas e que tamén nos prestaron estivesen no seu punto. Chámase Antonio, ainda que aquí ali coñecémolo como o Puma, e é probablemente un dos restauradores con máis tradición da nosa comarca. Pois con eses agasallos imos a comenzar. Por cortesía de Mafre vamos a regalar 2 seguros de moto para un ano e 2 seguros... Claro, porque non dá conformado a todo o mundo e co cocido si o fixo. Vamos alá. Esta persoa que vou a citar agora vai a ser agasallada por cortesía de Mafre con un seguro anual de moto. Chámase... É de Marín. É de Marín. A ver, os de Marín, onde estades? Aí. Cal de vos se chama Juan Carlos? Por Juan Carlos. Juan Carlos de la Fuente. Entrégalle o premio Javier Fernández, director comarcal de Mafre. De Marín, da Rúa Carlos Sotelo, Juan Carlos de la Fuente. Felicidades, Juan Carlos. Esta, vamos a ver para dónde se nos vai. Mima. Cantos de vos desde A Coruña? Da provincia de A Coruña. Bueno. E de Bugallal? De Bugallal, quen é? Oi, o sea, sabedes que o lle corresponde a un chaval ou a unha chavala. O da gorra, levántate. ¿Chamaste Carmen? No. Mala suerte. Felicidades, Carmen. Entrégalle o premio ao excelentísimo alcalde de Lalín, don Xosé Crespo Iglesias. E ademais, como xa levamos dicindo ao longo da xornada, é un aficionado ao mundo das motos, tanto él como a seu irmán, Antonio. O mundo dos coches aí tamén da Bondo. Aí os tendes. Despois falo con vos, non vos preocupedes.
Vamos a sortear 3 lotes por cortesía de Repsol Camsa. Vamos a la, Antonio. Ese mismo, a ver. Pues sí que... Así por como le aplauden, sí debe ser de la línea. Vai a entregar o premio Nicolás Varela, que o concelleiro de Deporte do Concello de Lalín. É un dos lotes, a ver que che van a entregar, un dos lotes cortesía de gasolinera Fermil de Repsol Camsa. Vamos a darlle outro máis, Antonio. Radio Olímpica, se nos vai outro lote de premios. Vaino a entregar don Andrés Baillo, que é o xerente do Centro Comercial Pontiñas Halley e o anfitrión nesta xornada, neste fantástico cocido. Bueno. Vamos co terceiro lote. Vamos a ver. Parece que pon Prado, Parroquia de Lalín. A ver, de Prado, quen sodes? Aí está de sos de Prado. A ver, que esa apellida, que ten o mesmo o segundo apellido que a min, Blanco. Pois para ti, Bernardo, vai outro lote. Bernardo Blanco, de Prado. Entrega o premio Rocío Miranda do Hotel Catiusca. Ti que querías, o premio ou os besos? Os bingos, claro, normal, efectivamente. Está difícil, vai sacando outro xa. Esta ten o DNI e é unha chica que seguro que ten coche. Chámase Ana Ojea Mato. Ana vai a entregar o premio Antonio Troitiño, que é o presidente da escudería La Lindeza, e aí o temos. Volvemos a decirlo, é un ano de seguro gratuito cortesía de Mafre. David Abad, Roberto Méndez e Luis Climén, si pode levantarse, que lle queren darse con forte aplauso por estar aquí neste cocido, porque veñen de distintos puntos de España.